Bueno, eu daquela non pertencía ao partido porque legalmente non podía pertencer. Non tiña edad, había que ter 23 anos, eu daquela non os tiña. E entón eu era das mocidades, sí. E máis, cando se constituíron no ano 34 as mocidades en Ourense, eu salín elegido como se chama, vocal para a zona de Negreira Barcala, por logar ali organizar en 5 parroquias 5 grupiños das mocedades. E gracias a eso, ali estuvera Suárez Picallo, aquel gran tribuno que viñera de América, tal, que foi diputado do Partido Galeguista, e todos estivemos ali a implantación, a cousa do Partido Galeguista na cousa de Negreira. Aí empezo eu, e a partir disso, despois ven a guerra, pasa a guerra, tal, cando as cousas se suavizan un pouco, no ano 78, decidimos convocar unha asamblea en Santiago, un grupo de vellos militantes, de mozos e tal, fixéramos na cousa de economistas, no... Claro, de economistas... Facultade de Económicas. En Facultade de Económicas fixemos unha xuntanza con bastante xente, e ali acordamos a recreación do Partido Galeguista con uns estatutos lixeiramente modificados, recollendo casi o que era un estatuto do 36 e modificando alguna cousiña, pero moi poucas. Ali todo era un papel moi destacado. O meu cuñado Monteiga Pedrares, que estaba nunha etapa moi de moito traballo, moi eficaz, non? Pero ali fóramos a unhas eleccións e non pintáramos nada, nin nós, nin o chamado Partido Demócrata Cristiano. Entón acordamos iniciar unhas conversas que duraron ano e pico, que eran un local do Partido Popular de Galicia, ali nun edificio daqueles ali da Rosalía Castro, que dá a calle Nova Bombaixo. Estivemos tendo unhas reunións unhas conversas que duraron duraron un ano. Entón, despois daquelas conversas, é cando decidimos ter a reunión para a implantación do partido. Bueno, na Coruña estaban os de García Agudín, que eran os do PPG. Dicían que tiñan un montón de xente e tal, pero a hora de dar as listas, eles nunca aparecían, nunca decían os que tiñan. Nós éramos menos, pero nós dábamos as listas e tal. Entón, chegamos o día da creación do partido, e naquela aula magna que ten ali Económicas, con unha mitad da aula aproximadamente cheo, empezamos a facer incluso unha candidatura mixta. Poñemos un nome do Partido Galeguista e un nome do PPG. Estábamos falando e ben o representante do PPG de García Agudín da Coruña e pide fai unha proposta de modificar estatutos, de borrar todo o pasado, un ano de xuntanzas, de traballo, de negociacións, a implantar unha cousa totalmente nova, tal a decir que aquilo que non sirve. Entón a min cabreume de unha maneira tremenda, puxino a pan pedir, dixen, non concibo como alguén que está en unhas negociacións que duraron ano e pico e tal, e que tardaron moito, e que de repente que ali diga que sí, e que hoxe aparezca dicindo que non. Que ali fala en galego e hoxe vai no para máis provocación en castelán. A mí isto parece, puxino a pan pedir. Entón armouse un pequeno escandaleiro, pois houve que parar aquelo, fixemos un receso, como ahora se di,
deixamos ali media hora indo ali a tomar non sei que ali fora, ali no próprio local havia ali un bar, tomamos no bar. Cando volvemos, aquilo xa non se pode arranxar, non? Entonces, nós quedamos solos, uns cuantos deles, xente, por certo, moi boa, quedáronse con nós. Pero a maioría, tiñamos ali feito media candidatura xa, eles borraron os seus, nós borramos todo e empezamos de novo. E aí, nace o Partido Galeguista, por tanto, xa ferido dela, e aí empezamos a traballar, e despois presentamos as dúas eleccións, éxito electoral non, e entón chega o momento que eu que abandonar a deixar todo. Se entrar no céu de noite ou entrar na Coruña de día. Isto cantaba eu, estando de bestia lá navegondo, e vindo a pasar os fins de semana a Coruña. Hai unha etapa da miña vida en que a Coruña era eso, era entrar no ceo de día. Este como meu saúdo de volta a Coruña despois de anos en que agora sí que xa me costa traballo pois vir con frecuencia a Coruña porque fallan máis pernas e algo ten que fallar cando un ten 96 anos pasados e lle fallan as pernas. Oindo falar a estes amigos, pois estaba escoitándome a min mesmo, porque todo o que contaron vivino eu bastante de preto. Vivín a creación do Partido Galeguista en Pontevedra, cos meus 17 anos, están inquedanzas, dar sin saber de que iba moito aquilo. Vivín despois o medo do partido, vivín as miñas andanzas alá, na miña zona natal do Val de Barcala, na Baña Negreira, e donde logrei crear naqueles anos, en 7 parroquias, 7 grupos do Partido Galeguista, 7 grupos das mocedades do Partido Galeguista. Cando se crearon as mocedades oficialmente en Ourense, creo que foi no ano 34, eu aparecí nombrado pois conselleiro pola zona de Negreira Barcala, donde tiña xa estes 7 grupiños. O sea que eu mamei o galeguismo tan de perto que todo o que escoitei non foi máis que lembrarme de etapas da miña vida, e agora que estou recapitulando parte dela, considérome que estou vivindo unha cuarta idade. Non falamos máis que chegar á terceira idade, e aí paran de contar, pero eu sigo. Entón teño que falar dunha cuarta idade na que afortunadamente me atopo, é que hai moi poucos, hai pouquísimos xa que me podan facer a competencia.
encantado, primeiro, porque coincidencias entre a miña vida e a de Ramón de Valenzuela. Nacimos o mesmo ano. Eu cumplín xa este ano 94 primaveras, digo primaveras porque cumplo o 14 de maio, de maneira que son primaveras para mí. De maneira que Ramón debía ter o dereito de estar aquí con nós, non para un acto como este, pero hai esta coincidencia. Hai algunha coincidencia máis? Ambos estudiamos magisterio, ele en Pontevedra, eu en Santiago. Ambos fomos membros das mocedades galeguistas. Ambos loitamos por aquele estatuto do 36, no que, curiosamente, despois na propaganda, aquí o amigo Isaac e eu, con un grupo de rapaces, sobre todo das xuventudes unificadas socialistas comunistas, eu era o único galeguista. Esta terminei hasta levando unha pallera deles porque se madraron. Hai unha che de coincidencias na vida de Ramón e na miña vida. Hai hasta unha coincidencia. A min de rapaz, lá na miña parroquia natal de San Xoán de Barcala, do Concello da Baña, chamábanme Lucho do Peto. Por que? Éramos moitos irmáns, 9 irmáns, e entón a meu pai chamaban Abelino, a mí puxeron Abelino tamén, e entón eso de chamarme Abelino pequeno era un pouco longo, entón meu pai chamoume Abelucho, e a xente doume por chamarme Lucho. E a casa de meus avós maternos era a casa do Peto, e entón eu era Lucho do Peto, bastante popular na zona aquela de a Baña e Negreira. E había un periodiquiño de unha sociedade agraria moi importante negreira daquel tempo, a Federación Agropecuaria de Negreira, que chegou enfrentándose co poder de verdadeiro oligopolio que tiñan os becerreiros, os gandeiros daquel tempo, pois enfrentáronse con eles e aquela sociedade empezou a mandar becerros directamente de Negreira a Barcelona. Unha cousa para aquel tempo difícil, casi heroica, porque había unhas camionetiñas dunha sola roda, e as estradas de Galicia non eran estradas, eran verdadeiras corredoiras mal acondicionadas, e ainda así mandaron becerros de Negreira a Barcelona. E eu, cos meus 21 anos, celebrando nunhas escolas de migrantes ali a 2 kilómetros de Negreira, as escolas de Covas, pois teño un reportaxe ainda publicado en A Nosa Terra dun acto en que celebraban a Federación Agropecuaria de Negreira, celebraba o éxito do primeiro envío de gando de becerros directamente de Negreira a Barcelona. Entre os que falaron eran os dirixentes daquela sociedade agropecuaria, eran unha xente, aquel era un home que pasou de canteiro lá de Cuntis a facerse mestre e despois abogado, e que terminou, foi un dos primeiros paseados coa Guerra Civil. Juan Jesús González falou ali, falamos xuntos, e falou o Lucho do Peto. Eu aparezco ali falando daquele un chaval que devia ter 17, 18 anos, e fixen un chamamento falando aos meus paisanos barcaleses, dicíndolle que non tiñan máis salida se querían vivir do agro, vivir ben, porque coas 3, 4 vacas que tiña un labrego daquel tempo, aínda que deran, en vez de leite, deran champán francés, aínda que o tiveran, pois nin así permitiría vivir ben. Entón eu preconizaba pois facer cooperativas comunitarias en que media parroquia ou toda a parroquia se asociara a aportar as súas terras, que se dedicaran a outros traballos ou traballando os necesarios para ter unha explotación que sea rentable. E puñei un exemplo de algo que se fixo alá, é unha zona de Navarra,
é que tuvo un éxito tremendo. Eu logrei que coa miña cousa en parte, na miña parroquia, existe unha cooperativa comunitaria en que os bens de meus avós e tal están na cooperativiña. Eu axudei a fundar aquela cooperativa. De maneira que hai unhas cuantas coincidencias, coincidencia ideolóxica, coincidencia, a min chamábame Lucho de Peto, a Ramón chamábanlle o Pepe dos Cestos, tiña o alcume, porque el contaba, na radio de Pontevedra, contaba uns contos moi graciosos, e presentábano como Pepe dos Cestos. Eu tiña o alcume, eu era Lucho de Peto, e Ramón era Pepe dos Cestos. Hasta temos uns alcumes graciosos os dous. Temos despois unha che de cousas, tal, pasaron anos, eu tive unha vida un pouco máis tranquila, tive a sorte, tive a vida tamén, así, no fío da navalla, salveime presentándome, eu estaba facendo o servicio militar en sanidade militar en Ceuta, viñen con permiso para facer unhas oposicións de mestres do ano 36, tiña feitas as oposicións, sei que as tiña aprobadas, estas oposicións foron anuladas polo franquismo. Despois presenteime por primeira vez, fixe unha cousa bastante ben feita, pensei que aprobaba, suspenderonme, sei que chegou ali unha recomendación de un crego veciño meu dicindo que eu era un peligroso roxo separatista. Aquel home non entendía moi ben, porque en galego a palabra roxo non existe, é vermello. É dicir, vermello separatista non o entendería, porque vermellas eran as vacas, vermellas ou amarelas, ou as pintas eran xa cruces, tal. Bueno, eu salvei a vida, despois terminei indo a Lugo para facer unhas oposicións en Lugo, despois de fracasar nas primeiras, no ano 44, Lugo, ali levei plaza, fun a Lugo porque me enterei que un compañeiro meu de estudios no seminario de Santiago, que estuve ali 5 anos, teño aprobado 6, pero pois ali en Lugo fun porque ese amigo que estaba de profesor no Instituto Femenino de Lugo díxeme que fora que me defendía ali e tal. E ao final fíxome en Lugo, levei o número 3 de 70 e tantos, parei plaza. Bueno, vou a cortalo o conto. Eu, compañeiro de Ramón, terminei atopándome alá en Vigo no ano 1977 en unha feira do libro de Vigo. E eu estaba ali firmando os libriños que publicaran en Galaxia sobre cooperativas. E Ramón estaba presentando os seus libros, non agardei por ninguén e tal, e os demais libros. Atopámonos, abrazámonos, emocionados, e teño unha dedicatoria moi bonita que lle entreguei despois a Maribí, teño unha dedicatoria preciosa en que di: querido Belino, ti e eu, que traballamos con unha ilusión tremenda por mellorar esta terra, esta Galicia e tal, é que non nos facían moito caso, predicábamos en deserto, pero igual que o Evanxeo triunfou incluso no deserto, tamén hoxe parece que está aflorando en Galicia unha xeración nova e parece que o galeguismo, que nós non tivemos éxito, hoxe está tendo éxito. Eu pido que non sexamos tan torpes, que estraguemos o porvir deste galeguismo que é tan necesario para o porvir da nosa terra. Con un aperto moi forte, as mocedades quedábamos, Xaime Isla, que o outro día non pudo estar, aquele que estaba pobre na cama, o Del Riego, pero Del Riego funcionaba dunha maneira un pouco rara no partido. Del Riego, sendo das mocedades poleda, sin embargo, era un militante destacado do partido. E era ademais o representante do partido das mocedades. Isto non era legal, pero
pero funcionou así. E Del Riego fixo un gran papel, porque era un home con unha gran preparación, xa era profesor auxiliar en Dereito, non? Dera a lección magistral que dá no comezo do curso, debiu ser no ano 34, en Santiago, o sea, Del Riego tiña un porvir brillantísimo. E entón Del Riego quedouse xa aparte, e xa sí que estuvo con nós. Entre ese grupiño fixemos o que podemos naquele tempo, pero que non serviu de moito porque non tivemos eco, non tivemos axuda, nin soubemos buscalo. Nós podíamos habernos acercado a algunha xente que ao mellor entraba. Estaba, por exemplo, Víctor Moro, houve un momento que anduvo xogando con nós, pero despois deixou-nos na estacada e tal. Terminamos como Rosario da Aurora. Eu presentaba de cabeza de lista. Teño aí un cartel abaixo, que despois vemos levar. Conservo un cartel de aquí, con todos que figuran no cartel. E aí a xente moi boa, Pero, a hora da verdad, non tiñamos organización, non tiñamos cartas. Fixemos unha chea de piruetas querendo facer o que non podemos facer. E así, pois o congreso fora en Pollo. En Pollo, non sei quen veu ali, o propio Ramón Piñeiro a meterse con nós. Ramón Piñeiro foi para nós un traidor imperdonable. Ele ia facer su chulo, os que escoitou tamén. Piñeiro meténdose que nós, que o partido non tiña razón de ser, que había que liquidalo, que eso era un pasado, o que había que facer era crear uns partidos novos, galeguizar os partidos estatais e crear un partido socialista galego, creouse o PSG, un partido de dereitas galego, o PPK, era máis. O Partido Galeguista xa cumplira a súa etapa histórica, non merecía a pena. Eu fixos unha cousa de referendo, digamos, en todos os grupos que había de partido, e salí designado cabeza de lista e tal, cabeza de lista, pero a verdade é que para facer política van falta cartas. Non os tiñamos. Acórdame da palabra da miña muller que incluso facendo dispendio de carteles, coño, que tío, eran poucos. Ela desembolsou cerca de... A min costou máis daquela, máis de 1 millón de pesetas a para miña. Sí, bueno, o de Unidade Galega foi unha ilusión nova porque houve xente que reaccionou moi ben e tuéramos incluso unhas eleccións que nos puxeron, por exemplo, en Santiago, querían que houbera sido o candidato para a alcaldía de Unidade Galega. Pero eu non quería ser candidato a que non quise. Que equivoqueime. Eu dixo, en vez de poñer o meu cuñado Manteiga. E Manteiga saliu de segunda, foi teniente alcalde de Santiago e tal. E non saliu de primeiro por un tipejo que se prometí os votos. Pero eu negueime porque era gato escaldado, tiña medo de non meterme. E resulta que se me presento era máis popular que Manteiga e tindría mellores votos para poder ser alcalde de Santiago. É desde onde poden ter carreira política. Pero decididamente non quixen, negueime rotundamente, e acórdome que había un rapaz que era un cargado de fazer as candidaturas, non me deixaba dormir en paz. Chamábamos ás 2 da mañá, eu deixame en paz, coño, non me vas, deixame en paz. E deixoume en paz quedei. Que foi a única gran oportunidade que teño, son eu responsable un pouco por gato escaldado, por desconfiar tal, e daquela sí, foi a gran ocasión. E se sago o alcalde de Santiago, posiblemente tuera con unha carreira política importante, pero o que foi a marica no chove. Pero a Unidade Galega empezou a ver
as diferencias normales que hai, porque estábamos, había xente moi esquerdosa, e a nós tiñamos por moi dereitosos, que non era verdad, pero tiñamos a fama, amigo, era capaz de meter. Xente que non encaixaba, que quixo funcionar sola, leválo a cousa ao seu carro, non é? Todos tuvemos culpa. Falta de experiencia, pero parecíanos que tiñamos toda a razón cada un de nós, coño. Empezas a unhas discusións tontas, non? Non preguntes como, porque era un momento despois daquele éxito electoral nas municipales, eu pensei que aquilo que salía ben. Pois, e que fixéramos unhas xestións en Madrid e tal. Cando vin aquí había un grupiño de 3 concelleiros de Esquerda Galega no Concello de Teo, pero tiñan 3 concelleiros, outra vez, e non progresaban. Eu tuve unha amistade con bastantes deles. E houve un ano que me invitaron. Había aquí un farmacéutico moi boa persoa, que chegou a ser meu amigo meu, e era membro tamén. Entón, facía unha cea anual. E recordo que esta cea fixeron un restaurante lá, cerca onde hai a Carballeira, esa que van, esa feira de cabalos do San Martiño. Invitaron-me, e vexo que estaban moi desanimados porque non subían nada en absoluto, pasaban unhas eleccións e outras e manteñan os 3. Entón eu recórdome que ali vin. Queredes que vos diga eu algo? Sí, por favor. Entón eu empezo a contar. Mira, no noso país há cousas do patriotismo, sabedes que son moi lentas e tal, a xente reacciona tarde, mal, e arrastra, pero, sin embargo, se din aos nosos devanceiros, se din ao propio Castelao, a todos os grandes do pasado galista, se din que xa temos unha radio autonómica que falan galego, se din que temos unha televisión galega, tal, arregalarían os ollos, non o creería, coño, pois andamos a pesar de todo. E eu notaba que aquelas caras desenrugaronse, coño, todos contentos. Hai que ir por donde vayan os votos, mirar cal é a tendencia do voto e ir, sumarse, non restar, non quedarnos encasillados aquí. E, efectivamente, aquí cambiou a cousa e aquí temos a Martiño. E foi unha evolución na que posiblemente este consello que lles den, porque víase co bloque que melloraba, vin que era a única solución, e vin que ademais, e apoiei, o que fora maioritario, o que medrara. E así Esquerda Galega integrouse xa aí, e quedou, porque aquí había isto. Boas tardes, aquí me tedes. Eu coñecín a Castelao o 10 de maio de 1931. Estaba eu daquela estudiando para Crego, pero xa querendo deixar o seminario, e logrei que meu pai me sacara externo, e entón anunciárase un mitin de promoción gallega no Teatro Principal de Santiago. Eu con outro compañeiro fomos ali a escoitar, e ali falaran Antón Vilar Ponte, Álvaro das Casas, media dúcia dos homens máis importantes da intelectualidade e da política tamén galega ou galeguista, aínda que daquela aínda non había partido galeguista.
Pois eu coñecín a esta xente, escoitei ali o que falaron, gustaronme todos máis ou menos, o que máis me impresionou foi Castelao. Castelao coincidín despois en Lugo, onde vivín casi 30 anos, e ele decíame Ángel Fole, aquel curiosísimo tal e intelectual, dicía que el conocera a un home que tiña unha voz tépeda e doce. Eran as dúas palabriñas con que Fole contaba que lle presentaran a Castelao unha noite en Santiago. Para min pareceron ben a calificativo, poñelle algo máis que eso. Tiña unha maneira, unha voz simpaticísima, unha maneira de falar que trascendía humanismo, trascendía simpatía e trascendía, pois, cariño cara a todo o que significara Galicia, a terra galega e a cultura galega en xeral. Eu, despois daquela encontro con Castelao, daquela asistencia a aquel meeting no Teatro Principal, empecé a ir pola imprenta Nós, de Ángel Casal, despois por alcalde de Santiago. Empecé a ir pola peña que tiñan os galeguistas no Café Derbi. Curiosamente, as cousas cambian, pero eses dous centros, o Teatro Principal e o Café Derbi, siguen existindo hoxe. A min, cando cumprín os 90, vai xa ata 4 anos, fixeron unha homenaxe no propio Teatro Principal. E fixeron outro uns estudiantes no Derbi, no sitio onde se sentaban aquela xeneración de galegos superilustres que nós, os estudiantes daquel tempo, polo menos os da miña xeración, polo menos os das mocedades, escoitábamos aquela xente con verdadeira devoción. Eran para nós os vanguardistas, eran para nós pois a xente máis importante, posiblemente a xente, os intelectuales máis importantes na historia de Galicia de todos os tempos. Non sei se exageríamos un pouco, pero para nós eran. E escoitábamos, pois xa digo, con verdadeira devoción e con verdadeiro entusiasmo. Facíamos ao principio de recadeiros a facer os primeiros, e despois tomamos unha parte moi activa na propaganda daquele estatuto do 36. Eu empecé a ir moito pola imprenta Nós de Casal, que me trataba como se fora filha dele ou pouco menos, e aquí estamos. Vou decir que lembrando todos aqueles tempos, e lembrando aquí ao amigo, ao queridísimo Alfonso Manuel Daniel Rodríguez Castelao, que eran os nomes que lle poñían.